Boa tarde. Bem-vindos a este espaço dedicado à doutrina secreta, que é a grande obra de Helena Petrovna Blavatsky. Madame Blavatsky, como também é conhecida, foi uma reconhecida escritora do Império Russo e foi também a cofundadora da Sociedade Teosófica. Tanto Helena Blavatsky como a Teosofia foram fundamentais para a divulgação das doutrinas esotéricas orientais no Ocidente. A sua obra Doutrina Secreta é uma síntese de ciência, religião e filosofia. É considerada a obra mais importante e também a mais difícil. Com a Doutrina Secreta, Helena Blavatsky pretendia demonstrar que toda a criação era regida por leis, ou seja, nada acontecia ao acaso. Pretendia evitar que fossem desvirtuadas as verdades arcaicas que constituem a base de todas as religiões e também encontrar a unidade subjacente a todas elas. E ainda ela queria demonstrar que a ciência ainda não tinha conseguido desvelar o lado oculto da natureza. Da nossa parte, o que vos propomos é abrir janelas, um espaço de conversa para algumas das ideias contidas nesta obra. Eu sou a Luísa Graça e para me acompanhar nesta aventura tenho comigo o diretor da Nova Acrópole de Portugal, o professor José Carlos Fernandes. Boa tarde, professor. Obrigado pela disponibilidade. Hoje, o primeiro tema, vamos começar a abrir a primeira janela, e o primeiro tema é o ovo do mundo. É um símbolo que à primeira vista parece muito simples, mas tem muito valor. E tem tanto valor que Helena Blavatsky, no seu livro A Doutrina Secreta, que é este, a versão brasileira que nós temos aqui, que é a que eu utilizo, ela dedica-lhe um capítulo inteiro, no seu segundo volume. E eu começo por perguntar ao professor que nos fala um bocadinho genericamente neste capítulo sobre o ovo do mundo e de onde é que vem a importância deste símbolo. Muito bem, muito obrigado. Quería, antes de responder a tu pregunta, hacer un comentario sobre lo importante que es una actividad de esta naturaleza, porque es verdad que muchas veces se hace exposición, digamos, da arquitectura geral das ideas de Helena Blavatsky de forma muy geral, o sea, muito expor as ideas, bueno, desde a reencarnación, desde a evolución da vida a través de globos y de esferas, os 7 planos de conciencia, o sea, una serie de elementos básicos que son fundamentales. Mas tentar pegar dos temas que ela escolle y entrar nele y preguntarnos por qué dice esto, porque ela decía, Blavatsky decía que o estudo da doutrina secreta é como una especie como de ejercicio, ela llamaba Jnani Yoga, o sea, un ejercicio de yoga mental o de disciplina o de reflexión, no solo para estar atentos a lo que dice, sino qué portas abre o que dice, o sea, qué nos sugiere, qué nos llama a atención, con qué ten relación. Y creo que en esto no sé, es difícil encontrar un programa que fale de esto. No vamos a entrar no que sería arquitectura geral das súas ideas, porque há traballos muito bons e ainda há muitas conferências e muitos desenvolvimentos, mas poder aprofundar en elementos muito concretos que en realidad no son tanto, porque solo un capítulo daría para estar, como ya hablamos antes, daría para estar horas y horas y horas. Solo un capítulo podríamos estar a preguntarnos cosas durante muchas horas. Entonces, muy obrigado por la oportunidad de poder entrar juntos en esta dimensión de lo que es la doctrina secreta y intentar desvendar, ¿no?, algunas de las ideas clave que tiene y de lo que dice y por qué dice lo que dice. Ahora, sobre o ovo do mundo, efectivamente este es un dos capítulos que aparecen en la simbología, na edición original estaría no primeiro volumen, justamente después da cosmogénesis. Y precisamente o ovo do mundo fala da cosmogénesis. O sea, ela explica que os antigos observaron o facto prácticamente en todas as, o homem antigo, en todas as civilizações ou simplemente antigo, observou que aquilo que nace do ovo, por exemplo, un pintainho, ¿no?, que nace da galinha,
ou unha serpente que nace do ovo tamén, é algo que nace de onde non há nada, porque inicialmente non há nada. O sea, eles podrían abrir o ovo e non há nada. E de repente, o sea, há unha sustancia nada máis. E nace de si mesmo, quer dizer, aquilo que nace do ovo dá a idea que nace de si mesmo, porque se forma a si mesmo. O sea, o pai, mae, ou a galiña, Sim, já está fora. O único que precisa é calor. Entón, nace de si mesmo. Aquilo que era potencial, que non estaba presente, de repente se converte nunha forma perfectamente definida, con vida propia, con cualidades, con... O sea, como ela explica, é o misterio da existencia. O sea, como o ser que está oculto se manifesta na existencia e de repente aparece. E tamén é o símbolo dos primeiros nacidos, o sea, nacido de si mesmo. Sí, non sabemos que hai todo un proceso natural, como se faz, mas a idea que llega, si vemos as imagens, de como va nacendo un ovo, é aquilo que nace de si mesmo, ainda que o ovo sea posto por unha galiña. Entón, o ovo foi símbolo do universo. E a ave que foi o ovo foi símbolo pues, do logos, mas non o logos creador que va a surgir desde o ovo, sino o logos idea, aquilo que está detrás, aquilo que sae do misterio, chega ao caos é toda a sustancia primordial que rodea a ovo, desa ovo e dese ovo va a surgir o universo. E o facto de que o ovo sella, é outro dos elementos que la diz que é importante, é a forma esférica. O sea, por un lado, o misterio da evolución de si mesmo, desde si mesmo. Non há nada que estella a modelar, é desde o interior que va surgindo a forma. E depois, a forma esférica. O sea, como ela diz, a forma esférica era como eles imaginaban, simbolizaban o universo, era o normal. O noso ollar se estende infinitamente en todas as direccións. E ela diz que é moito fácil que eles subesen, porque había escolas de misterios ou había unos ensinamentos que se transmitían desde épocas inmemoriais que a propia Terra fose esférica. Entón, a máis onde vivemos é unha esfera, ou quizás sabían que as estrelas eran esféricas, quizás, nas escolas de misterios seguro que eso era transmitido ao povo, e entón, pues, cada forma esférica era un ser de vida que está na inmensidade, no infinito, no caos, e o universo entero é unha esfera de vida tamén que nace de si mesma, ainda que teña sido chegada desde unha especie como de ave, idea primordial. O sea, son ideas moito profundas, a que originaron precisamente a escolla do ovo como símbolo. A minha segunda pergunta era precisamente o porquê do ovo ter sido escolhido como símbolo da Terra por causa da sua forma. Ela diz, e depois ela tamén proba, non só diz, o sea, ela escolle, por exemplo, fragmentos de textos védicos e símbolos e ensinamentos onde se está a expresar claramente que, pelo menos, certas escolas sacerdotais sabían que a Terra era esférica. E entón, pues, é posible que eso fose transmitido nos seus misterios, onde en días especiais, en momentos especiais, se transmitían verdades das quais non se podía falar depois, porque eran sagradas, e a xente quizá non entendía ni por qué ni como, simplemente aceitaba isto é así e ya está. O sea que, soubesen que era esférico é fácil. Ela menciona, e vou ler a frase que ela tem aí, sobre a cosmogonia egípcia. No ritual egípcio, menciona-se que Seb, o deus do tempo e da terra, pôs um ovo concebido à hora do grande uno da força dual. O que é que isto significa, professor? Isto é unha liña que aparece nese capítulo precisamente e está a falar de como o universo se origina ou como unha existencia se origina de unha forma ovo e explica como no texto, creo relembrar que isto está o libro dos mortos, o sea, era un texto do libro dos mortos, e aparece Geb, que agora chamamos Geb, mas naquela época chamaban Seb e asociaban a terra e ao tempo, ¿no? E é representado por unha oca, pelo número 4, curiosamente, os 4 pilares da terra. É o material. É o material, é a encarnação. Entón, ese ovo é concebido a hora do grande uno da forza dual, porque na realidad o proceso do ovo é como o un se va a convertir en dois. O sea, é a idea de aquilo que era un ou era homogéneo, o caos é homogéneo, mas dese caos va a surgir unha forma. A grande hora, como diz cá, da forza dual expresa como, tamén o sol, expresa, por exemplo, o ovo solar, que é símbolo de Amón, por exemplo, expresado como un ovo, con dúas asas,
y con dúas serpentes, y tamén se explica que esas dúas asas e ainda as dúas serpentes representan a dupla polaridade de todo o que existe. O sea, a creación va a comenzar un proceso de gestación, va a comenzar cuando hay una polarización y cuando hay una, entre aspas, excitación. O sea, se va a definir o que é o alto e o que é o baixo, o que está a direita o que está a izquierda, o que manda o que obedece, o que dá e o que recebe. O sea, en ese momento comienza a manifestación. O sea, en ese momento comienza a existencia no debir. Antes era as cousas en sí mesmas. Entón, esa idea de o grande uno da forza dual. É un momento do grande uno, mas já é ovo. Já vai estar, de facto, además, o ovo não é esférico totalmente. Pois, não. O dual podemos associar à gema e à clara como dois? Sí, ya no é homogéneo, ya se define, ya un elemento que alimenta y hay un elemento que se desenvolve daquilo do cual se alimenta. Ya está o dentro e o fora, que esa tamén é outra idea, está fora, ya non é o mismo fora do ovo, dentro do ovo. Son mundos diferentes. O sea, ya comienza a dualidade. Ya comienza o que está, no sé, ainda no ovo que se llera na mórula, por exemplo, no ser humano, está cuando se va reproduciendo, o sea, se va multiplicando as células nesa primeira fase, mineral quasi, va a aparecer rápidamente una parte interna y otra parte externa. A parte interna va a llegar toda una serie de elementos orgánicos, a parte externa va a llegar otra serie de elementos orgánicos. O sea, ya comienza a diferenciación. O 2 é o anuncio da diferenciación. Iso sucede cuando se manifesta a lei da dualidade que expresa, pues eso, que a partir dese momento ya non é todo un. O sea, todo é un, mas já vai a comenzar a estruturarse. Que relação podemos encontrar entre este símbolo, o Deus Sol, Ra? Pues claro, o Sol era considerado como un ovo de luz, un ovo irradiando, y de facto ela propia, Blavatsky, dice que muchas veces aparece en los textos donde Ra está no su ovo de oro, o está no su ovo como un castelo, está irradiando no su ovo. O sea, sería o Deus creador dentro de esa esfera de luz que podríamos decir que é o propio Sol, ou podemos dizer que é o que agora a astronomía coñece como a heliopausa, o sea, todo ese ovo até onde chega o propio vento solar. Há outro texto, um bocadinho mais à frente, que ela diz: o defunto resplandece no ovo do país dos mistérios, porque é o ovo a que se dá a vida entre os deuses. É o ovo da grande galinha choca, o ovo de Seb, que dele sai sob o aspecto de um falcão. Este texto é belísimo e de uma grande profundidade, porque no fundo o que está a dizer, e depois vai a explicar com mais detalhe, é que na realidade si nos consideramos físicamente, pues tenemos cabeza, tenemos tronco, membros, extremidades. Mas, como diría Platón, lo más importante do ser humano é a cabeza, e a cabeza tende ao esférico. E o que se dicía na filosofía antiga é que, na realidade, o ser humano se desenvolve nun plano mental, é un ser mental, aínda que teña corpo, teña emotividade, teña vitalidade, mas a súa natureza é realmente mental. O sea, nos definimos o ser humano desde o momento en que ten unha conciencia reflexiva. O sea, no sé, un ser humano que non tivese recibido nunca linguaxe, en educación, contacto con outros seres humanos, o ser humano estaría en potencia, porque esa conciencia de reflectir ainda non estaría, sería quasi animal. Mas no momento que reflectimos, no momento que consideramos a través da razá o mundo, que nos preguntamos pelas coisas, é cando dicemos que nace o ser interior. O sea, o ser interior estaba aí como en potencia, como se fosse unha flor en botón, e aí se abre. Entón, a idea é que, na realidade, desde a perspectiva mental, estaríamos nun ovo. O sea, dentro da constitución que explica Blavatsky, que chamamos constitución septenaria, que habla de un plano material, depois uno energético, depois un emocional ou astral, e depois o mental, todo eso, todos esos planos de conciencia formarían un ovo. O sea, sería verdaderamente un ovo. Entón, nós seríamos un ovo que está até onde chega a nosa mente. E a nosa mente no mundo. Entón, claro, ese ovo, desde a mente, va dando nacimento ou va interpenetrando cada vez máis o que se va formando no seu interior, que é un mundo emocional, un mundo energético, un mundo físico, onde se vinculan ya a materia física, mas non deixamos de ser ovos mentais. Como diría Marco Aurelio, ¿no? Filósofo Marco Aurelio, dice: no somos seres, somos esferas mentais. Os seres humanos son esferas mentais, son esferas da mente.
e ainda moitos místicos dicían eso, o ser humano son esferas mentais, non somos esferas mentais. Entón, a nosa realidade máis elevada, como ela vai dizer depois, que o ovo dos misterios no cual está o ser humano é o propio de Bacán, ou seja, a propia condição mental pura da súa natureza, é iso, e todo o que está no seu interior é un atanor, é como un lugar de transformación. O sea, é como se o ser humano estivese a evoluir nun proceso material dentro dunha esfera que a súa mente, o sea, o limite da esfera é a súa propia mente, e dentro desa mente está a evoluir, se está a forjar, é como un atanor de transformación. É como o fundador, non me lembro agora do nome, da Escola Psicológica da Psicosíntesis, que era fillo de teósofo, foi tamén da Escola Arcana, e amigo de Jung, e formou a escola que ele chamou Psicosíntesis. Ele, cando describe a psique humana, a describe como un ovo, precisamente. E ese ovo, onde están todos os factores, en baixo está o inconsciente. O sea, va distribuyendo todos os elementos propios da psique e o limite, aí está o trascendente. O sea, é o que comunica o ser humano con o trascendente. O sea, fora dese ovo estaría o trascendente, estaría o infinito para nós. Então, claro, é como se nós fósemos un ovo do país dos misterios. O país dos misterios é o país dos arquetipos, do infinito, e até que a alma non saíse dese ovo, non podía estar en contacto con os deuses, porque a idea é moito bela, e depois ela explica iso. Diz, é un ovo que foi feito pelos deuses. O sea, é como dizer, o ser humano é un fillo dos deuses, mas até que non se forme nese ovo e faça todo o percurso da súa evolución, o sea, até que rompa o ovo, romper o ovo era moitas veces asociado á propia iniciación nos misterios, até que non rompa o ovo, non se va a recoñecer verdadeiramente como un fillo dos deuses. O sea, é simplemente en potencia, é un ser en transformación. Porque romper o ovo é que todo o proceso que se ten que dar evolutivamente no ser humano, nos seus planos físicos, energéticos, emocionais e mentais, todo se verifique. Cando todo se verifique, se sae do ovo. Entón se ve o mundo. O ovo sería como a caverna de Platón. Sí. O sea, e nos estamos a soñar dentro da caverna de Platón. Sair do ovo sería un contacto con a realidade. Por iso é chamado o País dos Misterios. E me dá moito vela. Por iso tamén se diz é o ovo a que se dá vida entre os deuses. Sí. Os deuses están a dar vida. Tamén podemos imaginar o ovo como símbolo do sol, de Ra. O sea, cada sol é un logos que está a crecer como un ovo e a irradiar luz en presencia e gracias a todas as estrelas que están a irradiar tamén a súa enerxía e a propia matriz do espacio, que sería como o equivalente do calor dun ovo, dunha galiña, que está a irradiar eso para depois, o sea, está sob o ollar dos deuses. Está entre os deuses, o sea, o sol é un sol que está entre os sois, mas ten que estarse, ten que pasar todas as outras mutacións. E tamén esta idea, o ovo da grande galiña, o ovo de Seb, que dele sae sob o aspecto dun falcán. O sea, unha vez que sae, ya pode voar. O sea, antes estaba no su proceso interior, mas no momento que sae, entra no mundo da Sao, mas ya como un fillo de Deus, que é como o propio falcón. O falcón era o fillo de Osiris, ¿no? Só que a diferencia de Osiris, que non va a lutar, porque está no mundo dos misterios, está no Amenti, o falcón si ten que lutar. O falcón ten que traballar, ten que probar, ten que esforzarse, ten que establecer o seu poder como fillo do Deus, que ese é o significado do falcón, de Horus, ¿no? Outra ideia, professor, ela relaciona mais à frente o ovo do mundo com a Arca de Noé. Pois é unha idea tamén. Ela non gosta moito destas ideas, só que é un investigador que dice, un investigador que fala de... Claro, no sentido alegórico da palabra, dice ela. Por qué? Porque no ovo está toda a realidade. E, en certo modo, o que sucede na narración bíblica é que todo va a ser coberto pela disolución, pelo caos, pela homogeneidade, va a retornar todo a homogeneidade, e é necesario que a vida pase de novo a unha condición dentro do ovo para ser protegida. O sea, na narración bíblica pues, son todas as especies vegetais e animais, ¿no? que entran na Arca de Noé, e además creo que non ten janela ni portas, fica fechado, é un ovo, é realmente un ovo de madera, ¿no? que va a fluctuar como un ovo, eso non va con leme ni con... É un ovo en medio do caos. O sea, termina un ciclo, va a comenzar outro, todo ten que retornar ao ovo.
pense que ainda aposisado do sagrado, a propio Blavatsky diz, cando era necesario, por exemplo, no túnel da Grande Pirámide, o que leva a cámara, chamada Cámara do Rei, que é unha pedra que obriga a persoa, dísela, a asumir forma de ovo. Porque para entrar no sagrado tens que asumir de novo a forma do ovo, tens que retornar a ti mesmo. É como alfa, en ese chegar a omega, e tú eras e a propia posisao en ovo, o fetal, que facían nos enterramentos na antigüedade. Sí. O sea, moitos deles era enterrado en ovo, era o retorno de novo, non só o retorno a Mae Terra, sino o retorno a posisao onde todo está en todo. O sea, aí está todo en todo. No, ya no hai que ir a ningún lugar, ya está todo lá. Então, essa ideia do ovo. E a relação com a Lua? Que ela relaciona a arca com a Lua. Sí, en todo caso, ten relacionado con Arca de Noé como arga, ¿no? Que é unha palabra que significa lúa. Neste caso, esa é un ensinamento que ela explicou moito, sobre todo na súa cosmogénesis, que diz que toda a vaga de vida, toda a vida que há na Terra, a nivel, digamos, de sementes divinas, non a nivel de formas corporais ni de materia, mas a nivel de sementes divinas, que, por cierto, a semente é como un ovo. O sea, vamos a facer unha paréntesis que hai, depois voltamos e nos lembramos. Unha semente é un ovo de vida. Sí, ten tudo en potencia. Está todo en potencia, aí está a árbore en potencia. Mas a vida está fora, non está dentro, está fora e dentro. Dentro está o fogo creador ou a orden, que va a crecer e dilatarse para convertirse na árbore. Mas na realidad, a vida, o que chega de fora. Sí, é todo o calor, é o calor, é a vida calor, é a luz calor, é a humedade, todo eso va facendo que ese ovo se dilate e se vaya crecendo e vaya surgindo árbore, que ten que morrer, o ovo ten que morrer, a semente ten que morrer para que naza a árbore. É exactamente a mesma idea. Entón, e a semente de onde que ven? Do descoñecido, porque no fundo chegou de un fruto, por exemplo, que se fundió e se metió na terra, e aí fica sosiño, con a humedade e o calor, crece de sí mesmo, é o mesmo misterio da semente como árbore de vida, como ovo do mundo. E daí ven a árbore da vida, que é un termo semellante a ovo do mundo, só que ya desenvolvido. Entón, o que dicía, arca, ela asocia con a lúa, porque ela diz que a lúa foi a mae da nosa terra. O sea, toda a vida que há na terra, nas súas sementes, nos seus ovos de existencia no estado máis íntimo e duradeiro, non físicamente falando, como mónadas, se usamos a linguaxe de Giordano Bruno de Shakespeare, como mónadas, as mónadas da vida que están agora na Terra, segundo ela, chegaron a unha esfera mental, a un planeta nascendo, que primeiro nace como unha nebulosa, e que ya estaban aí, nesa nebulosa, ya estaban a fluir esas sementes de vida do que sería un planeta que morre, o que comeza a morrer, e pasa a súa vida a... Por eso a lúa, entre moitas outras explicacións, se considera sempre como a avó, a mãe. Por eso a veces asume forma masculina, como geradora, no sentido de geradora de vida. Entón, de certo modo, a lúa sería como un arca no cual están toda a humanidade, e cando dice a humanidade, a futura humanidade e todas as sementes de todo o que va a ser a vida na natureza, na Terra. Pensen que a nivel de ciencia, a versao de como nace a lúa é unha versao moito complexa e moito, con perdón, é a miña opinión, moito tirada aos cabelos. É unha doctrina científica feita ad hoc, exactamente necesitamos para encontrar os elementos de como é a materia que há na lúa, que é moito máis antiga do que a Terra, a non ser que non vayamos ao núcleo da Terra, mas tamén non vamos. As pedras son moito máis antigas as pedras, mas son iguais, salvo, mas os isótopos radiactivos son diferentes. Explicar eso é unha confusao e foi necesario explicar en base a un planeta que cando o noso estaba en plena formação, chegou outro planeta, creo que Teia, e golpeou o noso e se fundió con o noso, se fundió e dese fundirse saiu miles de partículas, millóns, e depois se foron juntando e é a única forma que eles ten de explicar que a materia da lúa sella como é. Ben, a versao das doctrinas arcaicas era máis simples, non, é que é a mesma materia porque a lúa é a mae da Terra, e há certos fluxos que pasaron de un a outro, e, no entanto, as roxas da lúa é máis antigo. O sea, é igual, é do mesmo tipo, mas máis antigo.
por qué? Disculpa que se me fue a idea, santo seu. Se me fue a lúa. Tamén a lúa representa o principio femenino. Entón, claro, a lúa é a mae. Entón, pues, a mae leva o ovo no su ventre, porque é que un feto é un ovo. Só que en vez de ficar fora con calcio para proteger, para ser unha materia dura, etcétera, etcétera, o ovo fica no interior e a propia mae que está a proteger e está a alimentar. Mas a idea é a mesma, é un ovo de vida, o sea, un ovo que se va desenvolvendo exactamente con os mesmos principios. Mudando agora completamente, podemos falar de uma chave de interpretação matemática do símbolo do ovo? Tamén explica iso Blavatsky nese capítulo, porque ela dá unha enorme importancia á forma de figurar os 10 primeros números como un 1 e un 0, que no inicio sería un 1 dentro dun 0. O sea, sería un diámetro vertical dentro de unha circunferencia, dentro do círculo. E ela faz unha discusión moito interesante sobre que os antigos na realidad sí coñecían o 0. E o proba de forma, además fala dun libro concreto, dice o libro de aritmética de Boesio no século V ou no século VI, fala claramente dos 10 números. E depois Aristóteles, claro, se dice, mas é que ele estaba no século VI, ele explica, claro, o século VI ya veio da India, veio a través de sinodos árabes, pues chegou de alguma maneira, porque había comercio con a India e ya se coñecía o 0 na India. No, ya se coñecía na época de Aristóteles. Porque Aristóteles, cando fala dos pitagóricos, ele diz que as 10 ideas fundamentais son os números, eso que dicían os filósofos pitagóricos, o sea, son 10, o sea, que coñecían o 0 e representaban. Ela cita mesmo, Aristóteles, e ele diz: alguns filósofos entendem que as ideias e os números têm a mesma natureza e que são 10 ao todo. Portanto, já é essa justificação. A idea pitagórica de que os números son símbolos dos primeros arquetipos. E que depois va a ser un tal Moderato de Cádiz, un filósofo pitagórico, e depois isto va a ser retirado, explica ela tamén, pero o propio Porfirio, onde diz os números son os jeroglíficos dos arquetipos das ideas fundamentais. O sea, as operações que se facen con as ideas fundamentais son as que facemos matemáticamente con os números. Entón, son 10. Mas ese 10 é curioso porque se comenza con a unidade, con o 1, como unha semente. É unha semente. Esa semente ven do descoñecido, que é o 0. O 0 é o descoñecido, é o infinito descoñecido. Até o punto de que algúns filósofos non consideran o 0 como un número, máis ben falan de como un no número, porque non ten relaxado con os números, non ha relaxado de proporzado de ninguna maneira. Entón, nace o une como a semente, é o primeiro punto, ¿no?, dentro do círculo. Agora se va desenvolvendo, faz todo un ciclo completo e retorna a esa unidade cando chega ao 10. O sea, no 10 reaparece de novo o 0, se va a entrar numa nova década, mas no fundo o sea, o 10 ya inclui o 0 que antes estaba implícito, estaba oscuro, no estaba expresado, agora ya está. Entonces chegou, aí faz un círculo, é un círculo completo. E os antigos, explica Blavatsky en outros lugares, e se encontra isto en petroglifos, e se encontra en muitísimos lugares, é o diámetro vertical dentro do círculo para expresar o universo desenvolvido. O sea, o punto no círculo sería a semente do universo do que va a ser. Mas cando ya se desenvolvió completamente, cando ya aparecen os 10 poderes creadores, como os 10 sefirots, o mismo que os 10 sefirots, ya tens toda a estructura do universo feita. E a década pitagórica, não? Ela fala também no uso do ovo para a adivinhação, professor. Sí, o que é que nos pode dizer? De eso pouco sei, mas ela faz unha afirmación moito curiosa e que diz que esa era unha ciencia que o propio Suidas fala e que quizás tería vindo, pelo menos mitológicamente, de Orfeo, quero lembrar que diz, mas en base ao ovo das aves, que eso que sabemos, a propia magia etrusca e muitísimas sistemas de adivinación usaban o ovo das aves, definían primeiro un espacio sagrado, un espacio de observación, que era o templum, esa era a palabra inicial, o templum era o lugar de observación para observar os augurios, e depois vían se os pásaros viñan pela dereita, pela izquierda, por unha dirección ou por outra, e depois estaría
o que ela diz a zoomância, mas uma das formas especiais em base a ovo. E que ver o futuro en base a ovo, pondo ovo sobre en suspensado para ver que diseños faz, diz que ainda facen a gente, ainda facen, eso é como o café, ¿no? O café que te facen no café, mas ela o que dice que eso era unha ciencia, non era superstizado. E esa ciencia requería complexísimos cálculos matemáticos. O sea, que non era que o que tú ves cá, que o que te imaginas, no. Eso é unha ciencia con dirección do espazo, con cálculos matemáticos, con elementos moito precisos que ela non va a referir, como quizás moitos sistemas de adivinación que agora ficaron como no folclore, como, pues eso, como unha especie como superstizado, mas que quizás no seu tempo original eran elementos complexísimos. O sea, consultar, ainda, oye, tú sabes, o I Ching requiere, non é por os pausiños saber que sabe. No, eso é un ritual complexísimo. Sí, e tem moito. É unha ciencia e moito complexa. Entón, é moito interesante esa idea de que la dá de como algo se convirtió en superstizado, mas que no inicio era, pues eso, era unha ciencia completa. Como se agora unha crianza abrise un libro de ecuaxoes diferenciais e ficase na nube da súa mente unha imagen e tentase explicar as coisas con o que él lembra do que vio. No, eso ya non é ciencia, eso é imaginación. Sí. Perderam-se essas ciências todas ao longo dos tempos. Claro, algumas ciencias, é que igual que nós desenvolvimos, non sei, a biología, a química, unas ciencias, todo o uso da electricidade, as nosas ciencias e tecnologías se desenvolveron enormemente. Mas se desenvolveron siguiendo ciertas líneas. Podían ter seguido otras líneas. Eso como unha árbore. E quizás nas civilizacións antigas, e sempre en relación con escolas de misterios, que eran como as universidades secretas, porque o coñecemento non se podía divulgar fácilmente, quizás a través destas escolas de misterios hubo outras ciencias que se desenvolveron segundo outras líneas de coñecemento. Eso que para nós é impensable. Igual que para unha persoa do século XIX sería impensable como funciona unha televisión. Por máis que explicases, non entendería. O sea, porque son ideas que non ya o instrumento, mas a propia idea era quase inconcebible naquela época. Entón, nós non temos as ideas e non temos a ciencia, mas eso non significa que non houvese ideas que originaron desenvolvimentos científicos noutras épocas, que é o que la explica. O ovo também aparece como uma renovação periódica da natureza que surge em várias tradições. E, na cristã, vou referir-me à cristã. Sí, tivemos há pouco tempo a Páscoa. Também a Páscoa, claro, ovo de fomos Páscoa, invadidos pelos ovos. As crianças a procurar os ovos, a pintar os ovos. Como é que acha que isso chegou ao cristianismo? Vá? Pues, si uno consulta Wikipedia, encontra respostas curiosas que poden ser certas ou non, é difícil saber. Mas ela diz que os povos primitivos, porque isto é moito antigo, de época de Neolítico, se sabe que o costume de pintar ovos, ou de comer ovos, ou de ofrendar ovos, o sea... Havia algumas civilizações que nem sequer comiam os ovos, porque os ovos eram sagrados. Claro, alguns eran sagrados, noutros entregaban como presentes ou como ofrenda, mas arrasado o ovo con a primavera. Entonces dicen que en esa época pues as aves comenzaban a por ovos precisamente en esa época y era cuanto más ovos había, y por lo tanto era una forma de nutrición. No sé si eso será cierto o no cierto, mas sí que se asocia siempre o ovo con la resurrección. Pero que decíamos antes, ¿no? De repente algo que está aparentemente muerto renace desde sí mismo, o sea, no tiene una causa horizontal aparente, o sea, la causa es desde sí mismo, ¿no? Entonces, pues, eso fue asociado a resurrección. A propia Pascua, que se desenvolve sempre en relación con a primeira lúa cheia de primavera. Claro, a primeira lúa cheia de primavera é cando ya, digamos, a energía da primavera entra completamente. O sea, é como se entrase como un vento que corre ou como unha luz que sorríe no día de primavera, mas ese ciclo é completado na lúa cheia, que pode coincidir máis, o sea, moito tempo depois, o sea, máis dun mes depois. Bueno, máis dun mes non, mas quasi un mes, que por eso varía, ¿no? Os días da Pascua, mas en todo caso é a resurrección, o Cristo Logos, o Cristo Deus se sacrifica e derrama o sangue para entregar a vida á natureza, entregar a vida ou dar vida eterna aos seres humanos. É un símbolo de resurrección.
Lá está, o sangue é quente. O sangue é a vida, e a vida. Claro. Outro símbolo que também é muitas vezes emparelhado com o ovo é o Ouroboros. O que é que nos pode dizer sobre isto? Ouroboros é curioso porque ela faz um análisis da etimologia dos querubes, os querubines, e diz que a raiz etimológica significa precisamente círculos, o sea, círculos, Sí. tienen que ver, son como ovos, no sé si era ovos de luz o ovos serpes, o sea, como si fuese una serpente en forma de ovo, ¿no? Los querubines... É morder a cauda, né? Es Ouroboros, no querubín como tal, es Ouroboros. Ouroboros fue un símbolo desde la época egipcia y después fue asumido por la Grecia y después pasó a la Edad Media y al Renacimiento y después se volvió a tener mucha importancia con la descubierta de la obra de Orapolo, que en su hieroglífica hace análisis de algunos dos jeroglíficos egipcios y ainda que eso se deixó de lado completamente, a tal punto que ahora poca gente conoce Orapolo, a arte barroco y el simbolismo do barroco debió mucho a esta iconografía derivada de Egipto, ¿no? Y a serpente que morde a cauda, pues fue símbolo de eternidad, porque a circunferencia ni comienza ni termina. ¿Dónde que comienza y termina una circunferencia? Cualquier punto, teóricamente, a no ser que sea o centro, a causa é o centro, más o inicio temporario como tal, está en todo lado. Después, o sea, fue símbolo de eternidad, de un tiempo sin fin, fue símbolo da perfeição, fue símbolo quizás da idea do arjé que tenían los griegos antiguos, o sea, aquello que antiguo, primeiro, puro, perfecto. Y después, porque a serpente é sabiduría, o sea, un dos símbolos da serpente é a sabiduría, fue asociado desde siempre a sabiduría. Tiene muchos significados, ¿no? Más un deles é a sabiduría. Otro a renovación, precisamente, pela pel que deixa atrás de sí y se renova completamente. Mas tamén é símbolo das paisoes, do que Blavatsky chama a luz astral. E ela diz que depende se Ouroboros está a morder a cauda, eso diz noutro lugar da doctrina secreta, se morde a cauda en circunferencia, que era unha circunferencia que moitas veces era coroado, era como un símbolo o rei, a realeza, ¿no? O arquetipo da realeza, ¿no? Que é a mesma coroa, ¿no? A mesma diadema, o arquetipo da perfeição, da realeza. Entón, o Ouroboros mordería a cauda así. O sea, no ha discontinuidad. O sea, a cabeza é a cauda é a cabeza, non se pode diferenciar un de outro. En cuanto que cuando se quere representar unha serpente que se morde a cauda, cuando se quere representar a luz astral e non a luz búdica ou a luz de eternidad, o que se faz é así, facendo unha cruz. Facendo unha cruz. Entón, facendo unha cruz significa, explica ela, a oposición, diámetro con diámetro, a oposición entre espírito e materia. E iso faz que a propia serpente entre en convulsões, porque se está a morder en convulsões. E iso faz que se mova. E iso origina ciclos. O sea, ya non é... Porque os ciclos aparecerían cuando a eternidad entra en contacto con a materia. Mas sin materia non há ciclos. O ciclo, a lei de periodicidade, ten que ver con o espírito que entra na materia. Aí, se non há materia, non há principio nin fin. O que é. É o que, digamos, se a matéria for horizontal, o transcendente, o vertical, não é? É o equilíbrio entre estas duas Sí, coisas. mas é un equilibrio que primeiro é convulsivo. Sí. O sea, se logra con moitísimo esforzo encontrar esa armonía dos opostos en base a sufrimiento, en base a dor, e tamén gera os ciclos. O sea, no momento que o espírito entra na materia, o sea, unha parte da... Pois a idea que espírito e materia son o mesmo. O sea, há unha mesma realidade serpente, eso explica moitas veces en doctrina secreta, a cabeza representaría quizás o máis elevado, quizás, e a cauda sería o máis material, mas é só unha realidade. Então, cando se morde a cabeza a cauda, é a relación desa unidade consigo propia, mas de forma convulsa. O sea, de forma... E eso gera ciclos. O sea, gera... E por eso en Egipto, os ciclos da noite, os ciclos da materia, as espirais que afagan a alma, ¿no? E que mergullan, digamos, no caos, era representado precisamente pelos ciclos, as dobras da serpente a papa. A serpente a papa representaba isso precisamente. Então, neste capítulo, ela menciona um erudito maçom do século XIX, Ragon, e ele diz-nos: os antigos hierofantes combinaram tão habilmente os dogmas e símbolos de suas filosofias religiosas que não é possível explicá-los de maneira cabal e satisfatória
senão mediante o emprego e o conhecimento de todas as chaves. Helena Blavatsky faz comentário sobre as 7 chaves. Ela fala muito do tema das 7 chaves, é dos temas, de fato, há dos capítulos que fala a linguagem, creo que a linguagem do simbolismo e as suas 7 chaves. Sim. É capítulo anterior. Ela explica que, bueno, como ela, ¿no? Onde muitas vezes as árvores non te dicen ver o bosque, o sea, tantísima información que dá, tantísimas as ideas que aporta, todo tan entrecruzado que é difícil saber muitas veces encontrar armonía porque é moita información, é muitísima información. Mas, resumindo, basicamente o que diz é que nas antigas civilizações onde había escolas iniciáticas, eles tentaban adaptar e ensinar de forma metafórica, a través de mitos, poética, mas sin ensinar as verdades científicas, porque no serían aprendidas certamente o podrían originar conflictos, o sea, se daba un instrusado de verdades básicas, mas ya cuando se entraba en verdades, en muitas verdades muito poderosas, había sistemas que garantían que una persona pura, realmente pura e inegoísta, generosa y honesta pudiese acceder a ese conocimiento. Mas cuando ellos querían divulgar de forma poética, de manera que o povo tuviese a través da súa imaginación, a través da poesía, a través de su mundo imaginario, ¿no? Su mundo interior, recrease estas verdades, o facía construyendo mitos, mas una construcción casi como un ingeniero de mitos, de manera que os textos podían ensinar esas verdades para aquel que tuviese a chave para abrir ese simbolismo completamente entremisturado que se tiña feito, de manera que, non sei, máis ou menos o que ela dice que nun texto, falamos, non sei, os Vedas, por exemplo, o propio Génesis bíblico, non sei, o Popol Vuh, por exemplo, hebreo, nos grandes textos, o universo nos textos de Quetzalcóatl, era que os iniciados, depende do grado que tivesen, podían compendiar verdades de diferentes ciencias e a de diferente nivel. E se compendiaba, mas depois abrir ese significado tiñas que ter a chave. Para ter a chave, pues tiñas que ter un nivel iniciático, que la explica máis ou menos. De manera que os textos, na realidad, estaban a encubrir ensinamentos de moitas ciencias, mas con a mesma idea. O sea, o símbolo podía ser perfectamente válido para expresar una verdad, por ejemplo, fisiológica, una verdad alquímica, una verdad espiritual, una verdad astronómica, una verdad psicológica. O sea, podía expresar todo esto. E ela fala de 7 chaves. O que non fica claro que esas sean as 7 chaves. Porque ela explica moito ben no capítulo anterior que, na realidad, esas 7 chaves, que podemos decir, verdad matemática, verdad alquímica, verdad fisiológica, verdad astronómica, más podríamos decir verdad teogónica, verdad metafísica, verdad espiritual, vamos a encontrar muchas más do que 7. Entonces ela dice, no, es que na realidad no son 7, son 7 veces 7. Son 49 chaves. Y ainda podemos entrelazar, porque podríamos tener una verdad astroquímica. O sea, en qué medida ciertos elementos dos astros producen ciertas reacciones químicas, o una verdad psicofisiológica, o no sé, o espiritual química. O sea, que podemos misturar a 7 evas, y nunca dis cuáles son las 7. O sea, siempre fala de varias, mas nunca sabes si son chaves o subchaves. Y en este parágrafo fala das 7, ¿no? Está espiritual, a máis elevada, depois está fisiológica, a máis condensada, a máis baixa, depois está a teogónica, depois está a psicológica, a moral, cual máis? Está a antropocéntrica tamén, a astronómica. O sea, va falando e non sei se temos todas ya. No, acho que no, mas está acá, procuramos. No é esse. Ah, non é este. Não Então tenho está, o segundo. me dices os livros, un momentinho. Não tenho o segundo volume. Agradeço. Ela explica 7 más. A cuestión es, ¿serán esas 7 as 7 chaves realmente? O simplemente está a facer o que faz sempre que ela propia, ¿no? Va falando y va saltando de chaves. Según va falando, va saltando de chaves.
e é difícil saber até onde chega. Mas, por exemplo, aquí fala, sí, a antropológica, a psíquica, a astronómica, a espiritual a máis alta, dice a fisiológica a máis base, depois fala da teogónica e da do homem de creador. E aí temos, sim, e aí temos as 7. Professor, o nosso tempo está a chegar ao fim. Não sei se quer dizer algumas palavras para fecharmos, para concluirmos. Agradecer esta oportunidade e a alegría, ademais, que podemos ter de falar destes temas. Porque muitas veces surge o facto de que son doctrinas secretas. Bueno, secreto é o significado interno, quizás, ou estas chaves que ela mencionaba de abrir as portas e más a muchos elementos que ela está a dar para reflectir y está para todos. Y eso que muchas veces o estudo o a reflexar o aprender la doctrina secreta, a gente siempre trató como un muro. Pues, claro, es lógico, uno lee una página, se lee una página y fijas tanta densidad de conceptos, tantísima información que da, y después se la va entreteciendo las cosas de manera que quizás la forma de leer la doctrina secreta sería leer 3 líneas y después reflectir, no intentar leer todo, ¿no? Y si uno entendió de un capítulo 3 líneas y tiene una buena idea, una inspiración, es válido. No se trata de comprender todo, que vamos, dudo que se pueda comprender todo. Imagino que los iniciados podrán comprender todo más a nuestro nivel, más sí podemos arañar ciertas ideas, trabajar con ellas. Y además tenemos mucha información y ahora actualmente podemos acceder a muchísima información. Muchas veces nos falta o fío de Ariadne, nos falta esa guía, nos faltan las ideas que permiten ir realmente a través de ese laberinto de información y no perderse en él. Entonces creo que esto es una forma de entrar en contacto con estas ideas y que creo que nos pueden ayudar a entender mejor o que nos rodea. Obrigado, professor. Obrigado pelo desafio e pela disponibilidade. Muito obrigado. Agradeço também a atenção de todos os que nos ouviram e, se gostam destes temas, devem divulgar e partilhar com os amigos e com as pessoas que pensam que também estão interessadas, e só assim devem fazer comentários, essencialmente, porque só assim é que nós conseguimos exercer a nossa postura de filósofos e abrir mais janelas e olhar mais longe no horizonte. Na próxima janela sobre a doutrina secreta, o tema vai ser o Lótus como símbolo universal. Conto convosco. Até lá. Fiquem bem.